Gratis non. Gratis non traballamos para ti, nin para nadie. O tempo de esclavitud acabouse. E sabes que ainda así, por moito dinheiro que nos pagues, nunca está pago o mar. Nunca, porque no mar é unha esclavitud. O mar é unha esclavitud. Sabes cando sales, pero non sabes se vas a volver. Iso tengo por seguro. O Armando non sabe nada. O Armando está aquí en terra, chama todos os días, e sempre pregunta: que pescastes? E pesquei 20 de rape ou 40 de rape. E como vai a xente? Preguntou unha vez, non. Como está a xente? Hai algún enfermo? Porque hai xente que está enferma no gran sol e non a levan a bordo, non a levan a terra. Solución, o que reivindicamos nós é iso, gasoil a 0,30, control nas importacións e mellora de precios na primeira venta. Eso son as tres principales cousas. Pero fan ben, porque está todo moi caro e os pobres cando veñen non teñen a veces pescado para hacer e teñen a lo mejor un poquinho de nada e teñen que pagar moito de gasóleo e estamos de acuerdo, nos apoyamos, vamos. Será muchos días, será mal para todos, pero al final vale a pena. Entonces ahora os armadores pódense facer unha huelga de gasoil. Moi ben. Entonces o mariñeiro que vai a facer? O mariñeiro que fai? Mentre eles teñen barcos amarrados 15, 20 días ou un mes hasta que les queira, o mariñeiro que vai a vivir? E se vai meter 15 días no paro. É o que non ten. Que vai a facer? Vai a pedir polas calles? Ou vai a dar o armador de comer? Non nos gusta nada esta situación, porque vamos a ter que pagar os mesmos impuestos igual, temos o mesmo gasto diarios. Entón, se non traballamos, pois isto vai mal. Necesitamos traballar. E se hai afoga, pois podemos traballar, non hai pescado. O pescado de importación non queremos traer. Polo menos eu polo menos de importación non quero. Está claro que, como ben dicía antes, non interesa falar cos sindicatos. Está claro que aquí o único que interesa é unhas subvencións que irán directamente ao que son ao beneficio empresarial. Sí, estatal, a nivel nacional. A partir do día 30, para Cataluña, Barcelona, Estepona e algún puerto máis, xa están parados desde o lunes. Eles van a facer a huelga, pero a quen máis lle vai a percutir é o mariñeiro, que non é eles. Eles ganan moitos millóns cada mes. Eles non se dan conta deso, que ganan moitos millóns cada mes. O barco venche o mellor, hai barcos que fan mareas pequenas, 14, 15 días, veñen e van, pero cada marea que se trae son 15 e 18 millóns de pesetas. E ao cabo do mes son 8 millóns de pesetas, son moitos millóns de pesetas. E un mariñeiro ten que esperar hasta final do mes para cobrar aquilo que lle dan, aquilo que é, podes decir, a sobra, que é o que sobra. No, estamos falando de miles de personas relacionadas co puerto de pesca da Coruña. Indefinido, hasta onde faga falta. Hasta onde faga falta. Entón digo eu que vai a ser dos mariñeiros se estes homens se poñen ahora a parar. Precio de carburantes, para ser máis exacto gasoil, tema de importacións, estamos recibindo peixe de todos os países do mundo. E, polo tanto, nos estamos en contra de cualquier medida económica que pagamos todos os ciudadanos con os nosos impostos e que só redundan no beneficio dunhos poucos. Importacións masivas que sin pasar os certificados sanitarios correspondientes, que é o número de registro sanitario, control de aduanas, etcétera, etcétera. Hai que ter en conta que as importacións que se están recibindo en España moitas veces son de propio capital español en algúns barcos con outras bandeiras de outros países. Pero, señores, só miran, o deles eu non lle vou apoiar, porque a mí non me están apoiando tampouco, a mí non me están axudando, en nada. Ao contrario, se me poden joder, me sachan, se me poden sachar, me sachan. A mí é máis a todos os mariñeiros que poden. Home, cada vez vamos a peor. Cada vez é todo máis caro, hai menos pescado. E antes era moito máis fácil trabajar que ahora. É o tema de precio de primeira venta. Estamos vendendo o peixe máis barato que fai 10, 12 anos ou 14 anos atrás. Estamos ahora nun precio de primeira venta ridículo. Hai anos atrás vendíamos moito máis que ahora.
Non é que houvese máis peixe, a xente consumía bastante máis peixe que consuma ahora. Consumía máis os restaurantes, consumía máis o público, había máis xente público comprando, había moito máis movimiento que está vendo ahora mismo. Yo lo traigo del muelle. Esta es nuestra pescadilla, el jurelo es de fuera, la jurela no, que es de la nuestra, y la meiga es de la nuestra. La carioca es de la de fuera, la zamburiña es nuestra, de la nuestra, de Cambados, de Villa García. Facemos todo tipo de mantenimento dos barcos, non? Dos barcos de pesca, de todos os barcos relacionados que entran no Porto da Coruña e en algún porto máis por aí, non? Esta é unha cadena, se non hai pescado, pois mira, paran camións, paramos nós, non hai ventas, non hai nada. Se eles non deixan de traballar, está unha cadena, se para todo, se vai parando todo pouquinho a pouco. E o que é dentro do Porto da Coruña, pois todos, indirectamente e indirectamente, pois estamos todos relacionados cos barcos de pesca, claro. Isto é un problema ahora mismo comunitario, a día de hoxe. A protesta xa frente de 4 países, Francia que se está parado, España, Portugal e Italia que paramos o día 30, facemos unha parada indefinida. Eu non sei como miran o punto de vista do mariñeiro, eu non sei como miran o punto de vista do mariñeiro, pero a mí gustaríame que eles fueran un día unha marea e que superan o que se pasa ali. O que realmente é sufrir, o que se sufre, porque ali sufrese moito. É un sector tremendamente desregulado, laboralmente non existen regulacións para os traballadores, hai un problema de falta de tripulacións, por lo tanto tamén hai que analizala, e nosotros de Comisións Obreiras o que demandamos é unha mesa tripartita donde se analice verdadeiramente as consecuencias e as causas que está levando a este sector a esta crisis que se está vivindo. E esos chavales resulta que o tío estaba explotando, a esos chavales estaba lle pagando unha miseria, non lle pagaban nin 200 euros nin cada mes, estaba explotando, indo por riba de Vil de Marea, indo os tiña a bordo do barco, para vigilarle o barco, para pintarle o barco, e indo por riba, pois, tiñan que botar todo para en terrenes, palmealo, o sea, para terra. É normal, o armador que hoxe en día quero o estranxeiro, porque que non dixa que o Callejo non quere traballar, porque é unha gran mentira. Cando queren non están aquí, a hora que quere, o día que queira, pero que nos dé un sueldo digno. Se ele ten estranxeiros, será porque a mano de obra máis barata. Pero ao fin e ao cabo, a larga non vai a ningún lado, porque non sabe nada, nin aprende nada. O mariñeiro sabe, eu vou a un barco, e sei onde teño que facer, o que teño que facer, onde teño que ir, non fai falta que me dixen isto se fai así, isto se fai deste lado, non, porque onde eu é o meu oficio. É como a min, todos andamos aí metidos. Pero esas personas, eles necesitan esas personas, ou queren esas personas, que se basan e justifíquense de que o Callejo non quere traballar, non. O Callejo non quere traballar se non lle pagas. O traballador galego especializado, profesional, necesita cobrar os salarios por riba de 1.000 euros, necesita que se lle garanta un salario mínimo ao fin do mes, non pode estar pendiente de se pesca cobra e se non pesca non cobra, e isto que os armadores non queren garantir, non? Por lo tanto, é unha preocupación, por eso nos decimos e que non podemos apoiar estas reivindicacións que só benefician a uns. Aquí, por exemplo, as condicións que son moi baixas de todo, os sueldos son moi baixos, danche 1%, que se pescas ganas e se non pescas non ganas, que pasa o tempo fora da familia. Nós queremos que se repercuta, se hai algún tipo de axuda algunha vez, que repercuta neste traballador e despois que tamén repercuta no pequeno armador. Se o tío nos pagara máis, traballaríamos aquí na nosa terra e iría máis para arriba Galicia, se ele nos pagara como tiña que pagarnos. Por exemplo, vas a cobrar e se 90 días non te chegan 1.000 euros. Somos forjados do mar, nós somos mariñeiros toda a vida. Que nos ofrezcan esa propina, o sea, para min é unha propina, porque non é un sueldo de unha persona. Un mariñeiro hoxe en día teña que ganar, pois mira, de 3.000 euros para arriba, pero así fijo, o sea, fijos, de 3.000 euros. É unha cotización boa, porque as cotizacións que dan aquí nos barcos tamén son moi baixas tamén, o día de mañá que te retires. O meu oficio está aí, e eu que quero, que se eu quero ir ao mar, pero quero que me paguen.